E moi atentos a esta nova vaga de roubos que está a producirse na comarca da Mariña. Esta fin de semana, da madrugada do sábado ao domingo, uns ladróns chegaron a roubar en 6 establecementos diferentes. Ollo, porque non se chegou con reventar portas, fiestras, caixas registradoras e levarse o que había nas caixas, esas moedas, ese material, sino que tamén incluso levaron, fíxense, mercadoría dos propios locais. Leváronse os cartos, pero tamén embutidos, botellas de whisky e mesmo décimos de lotería. Os comerciantes están desesperados porque din que en algúns casos xa non é a primeira vez que acontece. Nos hoxe, no programa Hora Galega, facemos unha recreación de como foi ese robo que ten en vilo os comerciantes da Mariña. Os ladróns cebáronse na noite do sábado ao domingo con varios negocios de distintas localidades da Mariña. Tamén se sabe que o intentaron alo menos nunha casa particular. Todo comezaba alrededor das 2:30 da madrugada nun restaurante da zona, pero non sería o único. Así foron as 3 horas seguintes destes supostos autores, que segundo as autoridades poderían ser os mesmos en todos os casos. Sobre as 4 menos 10 da mañá eran 5 personas, viñan nun coche nun turismo, romperon o bombín da porta e, entraron hacia dentro. Na oficina revolvéronos todos, papeles, mezclaron todo, ali algo encontrarían, había caja fuerte a cual a romperon e levaron bastante material de varias cousas. O non ter alarma, é o motivo desto. Tivo, así é como quedou, entre outras moitas cousas, unha das máquinas que tiñades guardadas dentro. Correcto. A máquina estaba pechada, chegaron co extintor, deron un golpe á porta e romperona e, non vale para nada. Hai que poñer unha nova. Non deixaron absolutamente nada. Judith, como vos enterastes que os ladróns entraran aquí ao vosso local? Sonounos a alarma, a porta estaba forzada, logo el tema da máquina de apuestas e máis, a caja registradora levaron lo que el caixón con el cambio de monedas. Judith, non é a primeira vez que vos entra? Exactamente. En a noite del 23 entraronnos tamén. En caja quizá había uns 600 euros, máis reventaron a máquina tragaperras, que desa sí que teño constancia de que tía uns 600 e pico euros en ganancias que tía a máquina. Pouco máis de media hora despois, os ladróns tamén accedían a estoutro local. Forzaron a porta, romperon o bombín e accederon ao bote das propinas e tamén os cartos que había dentro dunha carteira. O botín foi de 250 euros. O último lugar onde viñeron os ladróns que se saiba foi o teu negocio, María. Como soubestes o que pasara? Pues cuando bajamos por la mañana, sobre las 10 de la mañana, pues he visto que había un agujero en la puerta, estaba recién restaurada y a partir de ahí estuve viendo otros desperfectos porque al no poder entrar por la puerta principal lo han intentado por el escaparate contiguo y tampoco lo han logrado porque tenemos otro sistema de seguridad por la parte de dentro. Tenemos cámaras de seguridad dentro, pero no se puede ver porque, ya te digo, el cierre es de madera, con lo cual lo único que vemos es el movimiento de cómo intentan con una especie de punzón pues abrir la contra. Por lo que se fala e se sospecha, e incluso fala a xente en general, pues sospeitan que, claro, que todos os atracos máis ou menos están sendo del mismo modo, faen a mesma forma para entrar nos sitios, máis ou menos van as mesmas cousas e que supónse que todos ten relación. Temos preocupación porque mentras non poida poñer alarma, pues sí nos preocupa bastante. Esperemos que non, pero seguro que van a volver. Eso casi o teño por seguro.